boas tardes, amigos espectadores da Televisión de Galicia. Desde o estadio de Riazor, cando faltan aproximadamente 12 minutos para que dé comenzo un partido do que xa se deron todo tipo de calificativos. Deportivo Celta, a falta de 3 xornadas para o remate da Liga en segunda división, en loita polo ascenso a máxima categoría. Xa viron vostedes nos prolegómenos esas imaxes da Coruña de determinadas zonas da cidade herculina, que hoxe aquí no estadio de Riazor alberga aproximadamente unha media entrada, ao redor de 12.000 espectadores, entrada bastante aceptable, tendo en conta que o encontro é transmitido pola Televisión de Galicia. Moito ambiente, peñas deportivistas por todas as bancadas e tamén do Celta. Calcúlase que uns 1.500 espectadores procedentes de Vigo se dan cita hoxe aquí en Riazor. Unha liguilla no grupo par deste ascenso pola división de honra, no que o Deportivo encabeza a clasificación, 50 puntos, 10 positivos, e o Celta ocupa a terceira praza empatado co Sestao a 49 puntos, 7 positivos cada en seu. O partido realmente moi importante. Lembremos que no playoff, xa no partido xogado en Balaídos, o Celta impuxérase por 3-0 o equipo deportivista. Aí teñen un ambiente dos que hai nas bancadas de Riazor, profusión de bandeiras e pancartas, máis lóxicamente do Deportivo da Coruña, pero tamén o Celta conta con numerosos afeccionados que sen dúbida faránse notar. E aí ten as tracas mesmo que tampouco faltan a esta cita de Riazor. O árbitro encargado de dirixir a contenda será o asturiano Manuel Díaz Vega. Ao principio especulábase con que puidera ser o tinerfeño Brito Arceu, pero pola súa xuventude o Colexio de Árbitros Españois decidiu sustituílo. Aí teñen un aspecto de Riazor, unha tarde neboeira, pero con bastante boa temperatura, ao redor de 20 graus na Coruña, e unha tarde excelente para o fútbol. Imos coñecer as aliñacións que xa están preparadas por parte do Celta de Vigo. Xogarán inicialmente os seguintes homes. Con número 1 na portería, Maté. Aí teñen o gardameta vigués, Maté. Na defensa xogarán Lema no lateral dereito. No lateral esquerdo, Atilano. O tándem central estará formado por Jimmy Hagan, que actuará probablemente de defensa central, mentres que como defensa libre estará Maraver, o nubense Maraver, que cumple a segunda temporada no clube vigués. No centro do campo estará Cándido, un dos dianteiros, Baltasar, o actual máximo goleador da segunda división, e seguimos con homes pertencentes ao centro do campo. Vicente, que ocupará a demarcación con Cándido, Albelo e Arteaga. Outro dos homes puntas é o uruguayo Barbosa, fichado recentemente polo clube vigués. O dorsal 10 estará ese home, Albelo. E finalmente, con número 11, pero situado de centrocampista, Arteaga. O adestrador Colin Addison, a primeira tempada no Celta de Vigo, 47 anos, británico. E agora imos coñecer a aliñación do Deportivo da Coruña. Un Deportivo no que foron dúbidas ata a última hora Richard e Sebas. Finalmente Richard non pode xogar pola lesión sufrida no campo de Vallecas diante do Rayo Vallecano e será sustituído por Cayetano. Imos de seguido coñecer os homes que saltarán inicialmente ao terreo de xogo por parte do Deportivo. Con número 1 a portería, Jorge, un dos homes máis veteranos do Deportivo.
Na defensa formará Cayetano no lateral dereito. O dorsal 3 a cargo de Silvi. Defensa lateral esquerdo. No centro estará Da Costa, probablemente como defensa libre. Home recuperado por Eusebio Ríos nas últimas jornadas. E de central, Portela. Con número 6 irá Sebas, tamén repescado a última hora. Con número 7 estará Vicente. O 8 será Ramón e o 9 Verón, ese home que teñen nas imaxes. Vicente ocupará unha das demarcacións na vanguarda, o máximo realizador do Deportivo nesta temporada. Ramón, que ocupará o posto de centrocampista con número 8 ás costas. Xosé Luís, o capitán, número 10, centrocampista, o home que arma o xogo deportivista. E con 11 finalmente estará Luís Donoghue, británico que cumple a segunda temporada no clube coruñés. Eses son os protagonistas no campo. Eusebio Ríos, o adestrador, primeira tempada no Deportivo, 52 anos. A máis dos homes que acaban de escoitar por parte do Clube Celta de Vigo, estarán no banquiño como porteiro suplente Villanueva, con número 12 Manolo, con número 14 Marián, con número 15 Camilo e con número 16 Gelo. Por parte do Clube Coruñés, na suplencia do Cobo como porteiro suplente Sánchez Candil, que levará o número 12, Agulló o número 14, Gil o número 15 e o escocés recentemente fichado polo Clube Coruñés Estil levará o número 16. O asturiano señor Díaz Vega será o encargado de dirixir o encontro entre Deportivo e Celta. E dentro das moitas anécdotas e ingredientes que abarca este partido, hai que suliñar un concurso certamente especial e orixinal que xentileza da Caixa de Aforros de Galicia. Logo lles comentaremos detalles do mesmo. Aí teñen por de pronto o tren denominado do ascenso, da esperanza do ascenso, que hoxe, fletado polo clube vigués, saiu de Vigo con afeccionados do Celta dispostos a animar o Deportivo en Riazor. Esas son imaxes tomadas esta mesma mañá na estación viguesa, e os afeccionados do Celta con todo tipo de motivos alusivos ao seu equipo chegando o tren. Aí teñen a ledicia dos vigueses, como dicíamos, ao redor de 1.500, e xa teñen saindo o Deportivo da Coruña, cuyos xogadores portan a bandeira galega. Tracas, fogos de artificio e todo tipo de obxetos para celebrar a saída ao terreo do clube que adestra Eusebio Ríos. Aí teñen os xogadores deportivistas ondeando a bandeira galega. Hoxe realmente é unha gran festa do fútbol, do deporte galego, dos dous equipos históricos no fútbol galego e os máis representativos no ámbito español. Aí teñen o equipo coruñés e tamén moitos informadores e reporteiros gráficos chegados de moitos puntos de España. Hai numerosas acreditacións de xente chegada de outros puntos españoles. E aí teñen o Celta saindo tamén o terreo de xogo e portando igualmente a bandeira galega. División de opinións con máis profusión de asubíos para recibir o equipo de Colin Addison. Aí teñen os 11 xogadores celestes que saen inicialmente, que se dirixen ao centro do terreo de xogo. Os xogadores vigueses que hoxe, igual que o Deportivo, pero aínda máis importancia ten para o Celta, porque van a un punto do Deportivo e unha derrota suporíalles prácticamente quedar descartados nesa pugna polo ascenso á primeira división do fútbol español. E aí teñen a gran fumareda que se forma na bancada, nas proximidades da bancada de Xeral,
onde se atopa o maior cúmulo de seguidores do Deportivo. E tamén representación, nutrida representación do Celta de Vigo. E como dicíamos anteriormente, os telespectadores que presencien o encontro a través da pequena pantalla deberán permanecer atentos durante a mesma. A Caixa Galicia ofrece un orixinal concurso consistente en que deberán de ir tomando nota e coñecendo, tomando conciencia dos rótulos que aparezan durante a mesma transmisión sobre impresionados. Son distintos servicios e produtos que ofrece a Caixa Galicia aos seus usuarios e dos que, sen dúbida, tomen boa nota, porque ao final teremos unha sorpresa agradable. Cando imos dar paso a Xosé Durán, aí teñen precisamente o Alfa Romeo que se sortea entre eses acertantes que manden logo as respostas correctas a un apartado de correos que lles mencionaremos oportunamente. Como decimos, a Caixa Galicia que patrocina ese sorteo. E acaban de ver os capitáns dámbolos dous conxuntos por parte do Celta Atilano e por parte do Deportivo da Coruña José Luis, xunto co colexiado Díaz Vega, procedendo a votar as sortes a elección de terreo de xogo nestes primeiros 45 minutos. O Real Clube Celta de Vigo ocupará a portería que estará á súa dereita nas imaxes, mentres o Deportivo estará á súa esquerda. Xa está todo disposto e lembren, tomen boa nota deses rótulos que aparezan sobre impresionados, porque ao final deberán enviar a un apartado de correos, concretamente o 5003 deses servicios de Caixa Galicia. Sortéase un Alfa Romeo. Xa está o Celta situado á dereita das súas imaxes e o Deportivo á esquerda. Aínda dura esa fumareda propiciada polas tracas e bengalas e o colexiado Díaz Vega que agarda que se despexe realmente ese panorama. Claro, 4-4-2 en ambos os dous conxuntos por parte do Deportivo, Vicente Dónova como homes punta e do Celta eses dous homes que teñen dispostos a facer o saque inicial, Baltasar e Barbosa. Aí teñen un plano xeral do aspecto que presenta o estadio de Riazor e vai dar comenzo o encontro. Saca o Celta de Vigo. Nestes precisos intres comeza un partido que pode ser histórico entre Deportivo e Celta. Balón para Barbosa que proba un primeiro lanzamento sorpresa e o balón que sae á esquerda da portería que defende Jorge. Lembramosles que neste playoff o Deportivo na casa gañou a Málaga e Rayo Vallecano e perdeu co Sestao. O Celta fora perdeu en Málaga e Madrid, co Rayo empatou en Castellón. Cando xoga Silvi para o Deportivo. Da Costa. Longo sobre Dónova, aí está Lema. Trataba de chegar al velo e o balón para o Deportivo. Saca Silvi, Vicente. Con él está Heigan. Chega Heigan que cede sobre Maté e controla perfectamente. Temos que facer unha pequena rectificación na aliñación do clube vigués. Albelo sae co número 11, mentres Arteaga é o número 10, non como dimos ao principio, co número 11 Arteaga. Por lo tanto, Albelo número 11 e Arteaga o número 10 cando xoga o Deportivo por medio de Portela. Balón longo sobre Vicente. Controla por medio do Celta, por medio de Heigan e finalmente balón fora de banda a prol do equipo vigués.
Atilano que trataba de sacar falta, pero o asturiano Díaz Vega sinala que foi fora de banda. Sacou xa Atilano sobre o seu porteiro Maté, que é o que lanza agora sobre o terreo de xogo do equipo coruñés. Ao final, falta, sinala o colexiado do número 8 do Deportivo Ramón sobre o número 11 Albelo. Diante do balón, Cándido para facer o lanzamento desta falta contra o Deportivo. Tocou xa Cándido sobre Vicente. Lanzamento de Vicente e parada de Jorge. Balón longo de Jorge sobre Sebas. Cortou Vicente. Maraver. Cayetano sobre Sebas. Falta sobre Sebas de Atilano. José Luis tocou xa sobre Portela. E nova falta do xogador celeste Vicente nesta ocasión sobre o defensa coruñés Portela. Intres iniciais con bastante paralización no xogo. Hai nervos polo de agora os equipos buscando a colocación idónea. Sacou Xosé Luis, aí saltou Cándido e afasta Vicente. Sobre dominios de Da Costa. Controla Ramón. Verón. Outra vez Ramón. Recupera para o Celta Barbosa. E Da Costa enviou fora. Saque de banda para o Celta no medio campo xeométrico do terreo. Vai facer o lanzamento Lema. Cara a Baltasar e anticipouse Portela. Estima falta de Portela Díaz Vega e sacará o equipo vigués. Claras marcaxes polo de agora, tanto nun como noutro equipo nos postos atacantes. Silvi sobre Barbosa e Portela sobre Baltasar. O centro de Lema e corta Silvi. Chega Atilano, Vicente, balón sobre Sebas, segue Sebas co balón, aí está Antono ben Maraver e corta o vigués. Cortou agora Da Costa para o Deportivo. Vicente. Seguía Vicente, cortou ben Cándido. Xogo embarullado e finalmente Lema o que xoga para o Celta. Maraver. Como dicíamos, as marcaxes claras. No Celta, Lema sobre Vicente e Atilano con Dónova. Cando xoga Vicente do Celta, cara a Lema. Diante del Verón. Continúa Lema. Balón sobre Cándido. Envía longo, Arteaga. Tocou Arteaga. Deixa sair Da Costa. E saque de portería para o Deportivo. Minuto 5 e medio desta primeira metade en Riazor. O resultado inicial: Deportivo 0, Celta 0. Os seguidores do Deportivo, en amplísima maioría, animan case que desde o principio o equipo de Eusebio Ríos. Sacou moi longo Jorge. Aí está Maraver. Falta, saltaron dous contrarios co onubense e sacará o equipo celeste. Aí está Maraver que xoga con Jimmy Hagan. Outra vez Maraver. Hagan. Envía longo cara a Barbosa. Aí corta Da Costa, dá en Barbosa. Segue Da Costa. Finalmente tocou o xogador vigués. Saque de portería para o Deportivo. Aí teñen a Da Costa. Un home que chegou ao equipo inicial nas últimas jornadas por mor dunha lesión de Maldonado no partido de hai 15 días contra o Sestao. Sacou xa Jorge, aí está Verón, cortou Cándido, Silvi, Portela, longo, Sebas, balón sobre Verón,
con el Cándido. Sebas, Ramón, situado como extremo izquierdo, centro de Ramón sobre área, aí toca Donovan, balón mansamente ás mans de Mate. A subía un sector de afeccionados protestando por posible empurrón de Atilano sobre Donovan. Díaz Vega manda seguir o xogo e tranquilamente Mate evoluciona co balón. O de agora xogo claro no centro do campo, amontonamento de homes e bastante imprecisións. Saltou máis Portela que Baltasar. Tocou agora Albelo, aí está da Costa e Jorge que tranquilamente deixa sair o esférico. Como dicíamos, o Deportivo aventaxa nun punto o Celta neste grupo par polo ascenso a Primeira División. Sacou Jorge. Toca Verón, Vicente e Ramón. Xosé Luis. Manda seguir o xogo Díaz Vega, Silvi. Cortou Vicente, Verón, outra vez Silvi e Xosé Luis, que ata agora entrou moi pouco en xogo. Balón cara a Silvi, atrás, Portela. Outra vez Xosé Luis, o Celta ben pechado atrás. Verón, Xosé Luis, abrindo a dereita cara a Cayetano, aí está Arteaga. Tocou finalmente Cayetano e o balón pola liña de fondo. E fíxense vostedes, aí teñen o lateral Cayetano incorporado ao ataque, porque detrás da portería que defende Mate, ali teñen ao final o plano dos policías situados vixiando, controlando os afeccionados que se atopan na bancada de Xeral. Cando xoga o Celta por medio de Mate. Sacou o porteiro Vigués. Cara Barbosa. Tocou Portela. Sebas. Íase Sebas de Cándido. Houbo falta do centrocampista do Celta que sinala Díaz Vega. Bastantes interrupcións polo de agora no xogo aí nesa zona ancha polas faltas que se producen. Xosé Luis cara da Costa. A esquerda balón sobre Silvi. Silvi acosado por Albelo e o Vigués que enviou fora de banda. 9 minutos e medio desta primeira metade e segue o 0-0 cando sacou xa Silvi sobre Donovan, que devolveu o lateral esquerdo do Deportivo, pero finalmente o balón novamente fora de banda a prol do Deportivo. Sacou xa longo Silvi sobre Portela. Portela sobre Ramón. Novamente Portela. Portela que trata de profundizar, trata de xogar con Vicente e o colexiado que sinala a falta de Lema sobre o extremo dereito do equipo coruñés. Os 10 minutos de xogo, aínda as porterías dun e outro conxunto non pasaron por situacións de auténtico perigo. O número 10 do Deportivo, José Luis, diante do balón, e tamén o lateral esquerdo, Silvi. Colin Addison dando instruccións aos seus xogadores da situación que deben tomar cara ao lanzamento desta falta que vai facer o lateral esquerdo do Deportivo, Silvi. Tocou Silvi cara a Donovan, tocou de cabeza Maraver, novamente Maraver, e o balón para Baltasar. Baltasar sobre Arteaga. Arteaga que non consegue controlar o balón finalmente fora de banda a prol do Deportivo. E Silvi o home encargado de facer o lanzamento deste saque de banda sobre o seu porteiro Jorge. Jorge Coamán sobre Cayetano. Sebas. Sebas sobre Donovan. Marcado por Atilano. E Díaz Vega que sinala falta de Atilano sobre o extremo esquerdo do Deportivo. Será unha vez máis José Luis o encargado de facer o lanzamento da falta.
sobre Vicente. Vicente sobre José Luis novamente. E ao final Atilano é o que xoga para o Celta. Xoga sobre Heigan e o árbitro que sinala a falta de José Luis sobre o capitán do Celta, Atilano. É moito que se xogan ambos os dous conxuntos. Aí teñen a Díaz Vega, que ata agora está se mostrando inflexible no sinalamento de faltas. E como dicíamos, ese moito que se xogan, tanto Deportivo como a Celta, propicia as ansias, o interés dos xogadores, e dai as numerosas faltas cometidas polo de agora. Segue o 0-0 inicial, sen ocasións, únicamente un lanzamento do vigués Vicente que detivo ben Jorge aos 2 minutos e medio. Cando xoga Sebas para o Deportivo, tentaba chegar a Vicente, corta a Tilano. Controla Tilano, Baltasar. Non puido controlar, pero houve falta a cargo de Silvi. Protestan os afeccionados. Aí teñen a Colin Addison, o adestrador do Celta, indicando a posición aos seus xogadores. Vai facer o lanzamento a Tilano. Non había falta, fora de banda. Controla Baltasar, con el sempre Silvi. Aí está o brasileiro. A Tilano, centro raso, e afasta Xosé Luis. Cara, dominios de Heigan, que cede atrás en complicarse sobre Mate. Cándido. O home que está máis atrasado na liña de centrocampistas, enlazando a defensa cos homes de vanguarda. Enviou mal Heigan e xoga Sebas para o Deportivo. Verón. Cayetano. Outra vez Verón. Diante del Cándido. Vicente. Segue Vicente. Tentaba pasar a Cayetano. Corta a Tilano. Longo sobre Baltasar. Non chega este. Balón que se perde pola liña de banda e saca o Deportivo. Marcaxes moi ríxidas por parte dos dous conxuntos en defensa en medio campo e ata agora sen xogadas dignas de mención. Vai sacar Cayetano. Sobre Donoa, tocou Cándido, Heigan e Barbosa. Taconazo cara Baltasar, chegante Silvi, Vicente, Baltasar, controla o brasileiro, outra vez Vicente, e abre a dereita onde se incorpora Lema. Aí está o lateral dereito vigués, Cándido, centro, Lema, e afastou Portela momentaneamente. De novo Cándido, e corta Xosé Luis. Acción de perigo que continúa sobre a meta deportivista por medio de Albelo. Foise o balón e saque de banda a prol do Deportivo. Minuto 15, o primeiro cuarto de hora de encontro. En Riazor continúa o 0-0 inicial. Cando xoga o Deportivo por medio de Da Costa sobre Silvi. José Luis, acosado por Vicente. José Luis abre pola dereita sobre Cayetano. Cayetano sobre Sebas. Diante de Sebas, Arteaga, retrasa 90 Cayetano. Cayetano trata de pasar a Verón e corta coa testa a Tilano. Tocou novamente Cayetano e finalmente Cándido, que manda o balón fora de banda. Será Cayetano o que faga o lanzamento do saque de banda sobre Verón. Verón marcado por Atilano. Segue Verón e finalmente Maraver, que coa testa manda novamente o balón fora de banda. Aí teñen tamén ao adestrador coruñés Eusebio Ríos facendo indicacións aos seus homes. E nesta ocasión é Sebas o encargado de facer o lanzamento sobre Verón. Verón, que trataba de centrar, cortou a Tilano. Balón para Da Costa. Vicente, que trataba de chegar a ese balón, anticipouse Heigan e fora de banda novamente a prol do Deportivo. José Luis sacou xa sobre Portela. Balón colgado por Portela, tocou Vicente coa testa e Atilano é o que recupera para o Celta. Erro no pase e Cayetano, que xoga sobre Portela.
Portela trataba de enviar a Donovan, cortou al Velo e balón para o Celta, concretamente Vicente é o que inicia a xogada de ataque. Longo pola dereita sobre Lema. O centro de Lema afasta a Silvi e novamente Vicente co balón. Vaise da entrada de José Luis e falta do capitán coruñés sobre Vicente. O colexiado asturiano Díaz Vega que amosa o primeiro cartón amarelo do encontro. 17 minutos e 15 segundos e o capitán do Deportivo José Luis que ve o primeiro cartón amarelo do encontro por esta entrada sobre Vicente. Sí, adiante Xosé Durán. Había preocupación no banquiño do Celta, parece que había preocupación por esta caída de Vicente, levantouse tanto como vemos nese momento Alvarito, o home que está precisamente atendendo a Vicente como propio adestrador e varios xogadores do Celta, parece que vai pode haber cambio. Polo de pronto Manolo se está quentando na banda, un home importante Vicente que cae lesionado, Manolo facendo exercicios de quecemento e Addison que estaba xa preocupado por esta primeira falta. Aí tivemos ocasión de ver repetida a entrada do capitán do Deportivo José Luis sobre Vicente. Realmente o cartón amarelo amosado polo colexiado asturiano Díaz Vega hai que considerarlo como xusto sobre o capitán coruñés. Parece ser que Vicente xa está recuperado e o colexiado que mide a distancia a que ten que poñerse a barreira formada polos homes do Deportivo. Baltasar parece ser o encargado de facer o lanzamento desta falta. Diante do balón, Cándido. Lanza Baltasar, dá na barreira do Deportivo e finalmente o balón que vai a córner. Primeiro córner do encontro a prol do Celta. Primeiro saque de esquina prol do Celta e tamén do partido. O Deportivo aínda non sacou ningunha vez de esquina. E vai encargarse do lanzamento Arteaga, o home que habitualmente desempeña esa tarefa. Incorporado ao ataque Maraver, sacou corto Arteaga e balón para o Deportivo por mediación de Ramón, que cambia o xogo á esquerda, perdón, á dereita sobre Xosé Luis, situado agora como extremo dereito, diante de Atilano. Centra Xosé Luis e corta o Velo para o Celta. Inicia o contraataque vigués. Baltasar, Vicente, balón para Arteaga. Con él está Cayetano, segue Arteaga e Cayetano enviou fora saque de banda a prol do Celta. Vai sacar Atilano o equipo de Colin Addison que avanza a posicións das súas liñas. Aí teñen a Manolo que está facendo exercicios de quecemento e xa sacou Atilano. Baltasar dentro da área con el Portela, toca Baltasar pero moi marcado. E alonxa o balón Sebas, pugnan Heigan e Donovan. Continúa o xogo e Díaz Vega que indica falta do central vigués. Aí teñen a Jimmy Heigan, un home fichado para este playoff final na segunda división polo equipo de Colin Addison. Cando agora houbo nova falta do Celta, esta vez sobre Sebas, que sacará o Deportivo da Coruña. No mesmo sitio onde se produciron ao comezo do partido. Agora corren os aficionados polas bancadas por acción da policía. A policía que está seguindo a algúns aficionados e que está utilizando mesmo as porras para desfacer as liortas que se están a producir. Veremos. Xa lanzou a falta Ramón directamente fora, sen perigo, sobre a meta de Mate, que é o que fai o lanzamento de saque. Tocou coa testa José Luis da Costa.
sobre Sebas, cortou Atilano, salta Cayetano e Arteaga e finalmente o balón para Sebas, que xogou sobre Vicente, anticipouse Heigan que trataba de profundizar sobre Arteaga, pero finalmente o balón é para Da Costa, que cede sobre Jorge. Lanzamento longo do porteiro coruñés, cortou Lema, Baltasar sobre Barbosa e finalmente o árbitro que sinala falta de Silvi sobre o uruguayo do Celta, Barbosa. Moitas faltas está a sinalar o colexiado asturiano Díaz Vega nestes 22 minutos e medio que levamos xogados da primeira metade, cando é Vicente o que xoga para o Celta. Finalmente cortou José Luis sobre Ramón. Atención ao contraataque do Deportivo. Ramón que se entretén e finalmente perde o balón, que recuperou agora Donovan. Centro sobre Sebas. O lanzamento sen problemas para Mate. 23 minutos e primeiro lanzamento do Deportivo sobre a porta defendida por Mate a cargo de Sebas, sen problemas para o porteiro céltico. Efectivamente foi a primeira mostra de perigo do Deportivo no que levamos de partido. Xa 23 minutos e medio, cando xoga Baltasar sobre Cándido. Balón cara Barbosa e afasta Portela, Xosé Luis. Balón cara Verón. Sei que o xogador deportivista busca apoio. Continúa, perna esquerda, lanza Verón, moi frouxo. As mans de Mate, que detén sen dificultades. Cando na bancada de Xeral, na valla protectora, varios seguidores deportivistas están procedendo a queima dunha bandeira do Celta de Vigo. Unha gran chamarada a que está a producir. Aí teñen as imaxes. A ver se Xosé Durán nos pode dar máis datos, máis información sobre ese tema. Podemos facer referencia fundamentalmente ao que está pasando nas bancadas, porque realmente seguen os movimentos entre afeccionados de un lado e outro, e mesmo vemos a queima dunha bandeira por parte, supoñemos, de afeccionados do Deportivo tras a portería de Mate, unha bandeira do Celta que conseguiron na última incursión, por chamalo de algún xeito, cara a zona onde están os seguidores do Celta. Son incidentes que se están a producir neste partido que realmente non debería ter prácticamente ningún incidente. Seguimos co xogo. Cando agora está acosando o Celta, balón perigoso que controlaba Baltasar, pero o seu lanzamento sen deter o balón foise moi alto por riba da portería de Jorge. Aí teñen o xogador brasileiro, o prácticamente seguro Pichichi, o máximo goleador da segunda división española. Controla o balón Jorge, que saca sobre campo vigués. Aí está Maraver. Tocou Verón, Sebas e balón para o Celta. Vicente sobre Atilano. Envía cara a Baltasar. Aí está Da Costa e Cayetano. Portela. Da Costa cortou ese balón Cándido e xoga sobre Albelo. Continúa o acoso do Celta. Albelo a esquerda, Baltasar, agora con el Cayetano. Segue Baltasar, rodeado de homes deportivistas. Cayetano con Atilano e Sebas finalmente sobre Verón. Continúa Verón, Cándido, segue Verón. Donovan, agora hai falta de Albelo sobre Donovan. Protestas airadas do público. E o colexiado Díaz Vega, que sinalou esa falta cometida sobre Verón, que permanece tendido no chan. E aí teñen un plano dos espectadores, de afeccionados deportivistas, e a repetición da xogada. Como xoga Verón entre Arteaga e Vicente, falle falta, e posteriormente a entrada sobre Donovan. Aí está Verón resentíndose
e o Dr. Barbeito xunto co cuidador Atención que xa asistindo ao xogador. Adiante Xosé Durán. Sánchez Candil xa facendo exercicios de quecemento na banda, ergueuse prácticamente como un resorte a Eusebio Ríos para ver que pasaba co xogador e mandou quencer aos xogadores do Deportivo. Precisamente Sánchez Candil, que parece que pode ser o sustituto de Verón, un centrocampista, e o propio Gil, que tamén se incorpora agora á banda para facer exercicios. Atención, polo tanto, a esta entrada que pode ser perigosa para a saúde do xogador deportivista. O masaxista do Deportivo é o Dr. Barbeito, que seguen a atender o dianteiro centro do Deportivo Verón, que parece ser que se reincorporará para iniciar novamente o xogo. Aí teñen a Sánchez Candil ao fondo, a Gil facendo exercicios de quencemento na banda do Estadio Municipal de Riazor. Finalmente, Verón que se recupera e a tranquilidade de Eusebio Ríos, que non ten que facer ningún troco debido a esta posible lesión do seu dianteiro centro. E José Luis que sitúa o balón para facer o lanzamento desta falta. Sobre Da Costa. Da Costa xogou xa sobre Silvi, acosado por Barbosa. Vaise ben o lateral esquerdo coruñés. Agora o que cortou foi Albelo. Balón finalmente para Donovan. Donovan que vaise dos xogadores que saen ao seu paso. Trataba de meter sobre Ramón e o árbitro que sinala finalmente falta de Lema sobre o extremo esquerdo do Deportivo. Segue a mesma tónica nestes case que 29 minutos da primeira metade. Moitas faltas por parte dun e outro conxunto. Agora será Silvi o que faga o lanzamento desta última falta sobre Donovan. Sobre Vicente. Heigan. Tocou Barbosa sobre Baltasar. Albelo. Silvi que trata de cerrar o paso do extremo esquerdo vigués e finalmente balón fora de banda. Será Lema o home encargado de facer o lanzamento desta fora de banda. Lema xogou sobre Baltasar. Albelo mete en profundidade sobre Lema, o lateral dereito que non chega. E nova fora de banda nesta ocasión a prol do Deportivo, que sacou xa Silvi sobre Jorge. Case que 30 minutos a primeira metade e no marcador segue o 0-0 inicial. Cando afasta o balón a Tilano. Tocou coa testa Barbosa, recuperou Verón para o Deportivo. Verón sobre Ramón. Ramón xoga sobre Vicente. E nova falta nesta ocasión de Lema sobre Vicente. Silvi é o home que sitúa o balón para facer o lanzamento da falta sobre Portela. Lanzamento de lonxe de Portela, afasta Malaver, balón a José Luis, novamente lanza José Luis e a esta ocasión o que afastou foi Vicente. Contraataque do Celta, pero non hai perigo. Da Costa que cede sen problemas para Jorge. Saque longo do porteiro coruñés. Tocou a Tilano. Tocou finalmente Malaver, que protegiu o balón para que acollera Mate. Mate xogou sobre Lema. Aí teñen o Alfa Romeo que sortea a Caixa Galicia. Estén atentos aos rótulos que se sobreimpresionan, porque finalmente enviando 3 deses servicios da Caixa Galicia podrán optar a ese gran premio. Continúa o xogo, ataca o Celta, balón sobre Arteaga, con el Da Costa, centra Arteaga, falla Silvi, balón para Baltasar e Jorge que detén esa indecisión, ese erro en ataque de Baltasar. Aí teñen o brasileiro que normalmente non soe perdoar e agora tivo na súa cabeza unha clarísima oportunidade.
cando se cumplía o minuto 31 e medio desta primeira metade, e Baltasar perdeu unha gran ocasión, a máis clara das producidas, das escasas que se produciron ata agora durante o encontro. Cando agora Heigan cedeu sobre Mate, á dereita Lema, Albelo, Vicente, outra vez Albelo, con el José Luis, segue Albelo. Houbo falta a cargo de Portela, que indicou o colexado Díaz Vega. Doese da entrada Albelo, unha falta que pode ter perigo. Prodúcese preto do vértice esquerdo da área que defende Jorge. En boa situación para o lanzamento de algún xogador zurdo. Aí teñen a repetición, como se ia Albelo, e a entrada a cargo de Portela. Ainda continúa tendido no chan Albelo, e todos os xogadores deportivistas están metidos na súa área. As marcaxes continuas, Silvi sobre Baltasar e Portela sobre Barbosa, son unha constante. Seguramente se incorporará ao ataque o posible remate desa falta o defensa libre Maraver. Xunto ao balón atópanse Cándido, Vicente e Maraver, e xa Albelo recuperado, que se incorpora ao xogo. Aí teñen a Cándido e a Vicente. Lanza Vicente, tentaba chegar Maraver e afastou Silvi. Continúa o acoso do Celta. Balón sobre Lema e córner. Saque de esquina, acosou Lema a Xosé Luis. Este foi o último en tocar o balón. É o segundo córner que se produce nesta primeira metade, e o segundo tamén a prol do Celta. Na mesma situación co primeiro. Vai se encargar de facer o lanzamento a Arteaga, e outra vez Maraver a un posible remate. Lanzou Arteaga, aí tocou Maraver con el da Costa, e outra vez balón a esquina. Outro córner, o terceiro para o equipo de Colin Addison. Maraver, un home que pola súa elevada estatura é perigosísimo en eses saques de córner e de lanzamentos de falta. Con el está da Costa, sensiblemente máis baixo que o onubense, é un home que de cabeza non vai excesivamente ben. De novo Arteaga o lanzamento, sacou, aí estaban Atilano e Maraver. Houbo falta de Maraver sobre da Costa. Aí teñen a da Costa, que se doe na cabeza, e falta contra o Celta. Minuto 35 da primeira metade en Riazor. Continúa o 0-0 inicial. Polo de agora, partido aburrido, de nervos e coa tensión polo resultado. A emoción mantense solamente por saber cal será ese guarismo final do partido. Tocou Donovan e balón que chega sobre Sebas. Con el Atilano, houbo falta de Atilano e balón para o Deportivo. Aí está Díaz Vega. O xogo interrumpido en moitísimas ocasións. Cométense numerosas faltas en canto un equipo está preto da área do seu rival. Xunto ao balón está Xosé Luis, aí está o capitán deportivista, e quen se incorpora agora ao ataque do Deportivo é o central Portela. Xa sacou Xosé Luis, indecisión de Mate, toca Maraver e finalmente Cándido a Barbosa. Túnel de Barbosa sobre Silvi, que bonito fixo o uruguayo. Envía agora longo cara a Baltasar, pero está moi longe de chegar ao balón e controla tranquilamente Jorge. Da Costa. Balón sobre Donovan, pero corta Heigan. A vantaxe clara para os defensas neses balóns enviados prácticamente ao limbo. Aí está Atilano. Heigan. Cándido. Balón sobre Albelo. Segue Albelo. Cortou Sebas. Díaz Vega, que estima falta
E xa sacou rapidamente Cándido. Cara a Lema. Aí está o lateral dereito. Tentaba irse de Ramón, que cortou. E xoga Vicente. A dereita Donova. Segue Donova. Balón cara a Ramón. E no ataque tres homes. Vicente, Verón e Xosé Luis. O centro de Ramón. Aí está Vicente. Corta a Tilano. Enviando a córner. É o primeiro córner a prol do Deportivo. Finalmente o colexiado sinala fora de xogo a instancias do xuiz de liña do extremo dereito do Deportivo, Vicente. 37 minutos da primeira metade e segue o 0-0 no marcador. Resultado xusto tendo en conta as oportunidades dun e outro conxunto que prácticamente foron nulas. A máis clara foi para o Celta na testa de Baltasar os 31 minutos e medio, cando no Deportivo parece ser que se vai facer o primeiro troco. Vimos hai uns momentos a Sánchez Candil preparándose para facer a súa entrada no terreo de xogo. Efectivamente, porque sigue Verón con problemas arrastrando a súa perna, parece que esquerda. En este momento, efectivamente, Verón, que vai ser sustituído, dorsal número 9, por Gil, concretamente Gil, un dos dous homes que estaban na banda facendo exercicios. Non podía xa Verón nestes minutos e tivo que apurarse o cambio antes de chegar ao remate da primeira metade. 38 minutos e primeiro cambio no Deportivo. Verón, que se vai á caseta lesionado, é sustituído por Gil. Gil, que é recibido por numerosos aplausos a cargo dos afeccionados. O xogador deportivista que reaparece despois de moitas xornadas inactivo por mor dunha lesión. Xa tocou ese primeiro balón Gil, Silvi, e controla Barbosa para o Celta. Balón que sae fora, liña de banda. Estar en el banquillo. Sí, E sacará Atención, Verón, un momenteño. o Celta. ¿Qué pasa? ¿Qué tienes? En el tobillo va a ver el médico a decirme lo que tengo. ¿Crees que es peligroso el golpe? Bueno, tengo miedo que sí porque alcanzó a doblarme un poco la rodilla. Gracias. Estas eran as palabras de Verón, que realmente ten problemas, como parece, tivo que ser sustituído. Eran as palabras de Verón, que se vai lesionado. O primeiro cambio que se produce no partido. E xoga agora o Celta por medio de Heigan. Atilano. Balón que sae fora. O que non puido chegar Baltasar. 39 minutos e segundos da primeira metade. O partido un pouquiño máis animado co principio, pero coa mesma escasa calidade de xogo. Os homes márcanse moi encima e iso propicia que apenas se haxa xogadas de perigo. Da Costa incorporado ao ataque. Non se entendeu con Gil. Balón de Atilano sobre Mate. Xogou xa Mate sobre Heigan. Abre o xogo sobre Lema. Perseguido por Donova. Este sobre Baltasar e nova falta nesta ocasión de Portela sobre o extremo dereito o brasileiro Baltasar. Albelo será o home encargado de facer o lanzamento da falta sobre Baltasar. Vaise ben Baltasar, pero finalmente o balón que traspasa a liña de fondo e fora de gol. Balón para o Deportivo. Parece que algún outro xogador do partido ten problemas, precisamente Vicente, o céltico nesta ocasión Vicente, dorsal número 8, que tivo que recibir unha vendaxe na man. Era atendido precisamente na banda porque ten algún problema nalgúns dos seus brazos, froito probablemente da caída na falta de Xosé Luis. Balón en xogo novamente. Maraver, cortou Sebas. Sebas trata de pasar sobre Vicente, a vantaxe para Heigan, que cede o seu porteiro Mate. Va a cumplirse o minuto 41 da primeira metade. Segue o 0-0 inicial entre o Deportivo e o Celta. Sacou xa Mate. Silvi, Cayetano. Toca Ramón. Balón para José Luis. José Luis sobre Ramón. Finalmente recuperou o Celta. Lema cede desde case que a mitade do seu campo sobre Mate, que xogou novamente agora sobre Maraver. Cándido. Maraver e Cándido iniciando a xogada de ataque para o Celta. Maraver.
Trata de pasar sobre Heigan. Erro de Malaver. Balón finalmente fora a prol do Deportivo. Vicente que deixa para que saque Cayetano. Vicente, novamente Cayetano. Falta de entendemento por parte dos xogadores coruñeses e fora de banda agora a prol do Celta. Atilano. Sobre Baltasar. Cortou Portela. Vicente. José Luis é o que manda agora o balón novamente fora de banda. Nestes 42 minutos da primeira metade, realmente a brillantez do xogo brila pola súa ausencia. Cando xoga para o Celta, Barbosa. Non controla Baltasar e o golexado que sinala penalti. Vaise co balón Atilano, cae na área ante a entrada de Da Costa e o asturiano Díaz Vega que sinala penalti contra o Deportivo. Minuto 42 e 42 segundos e Albelo é o home que caíu na área coruñesa e Díaz Vega que non dubidou. Aí teñen a repetición da xogada. Baltasar non controla, mete na área Albelo e o colexiado que sinala penalti contra o equipo coruñés. Será Baltasar o encargado de facer o lanzamento. E gol do Celta. Minuto 43 da primeira metade, o Celta que se adianta no marcador mercede o lanzamento de penalti de Baltasar. E mentres Albelo que está sendo atendido aquí no banquiño por Jimmy Heigan, que prácticamente Colin Addison di que ten que seguir no xogo, ten que aguantar estes 2 minutos que faltan para o remate desta primeira parte. Acaban de ver repetido o lanzamento do extremo dereito Baltasar, que significa o primeiro tanto do encontro a prol do clube vigués. 0-1 para o Celta, gol dos denominados psicolóxicos e auténtico xerro de auga fría para o Deportivo, que agora xoga contra o marcador cando houbo esa entrada de Arteaga sobre Cayetano e o colexado Díaz Vega que amosa o cartón amarelo o xogador vigués. Segundo cartón amarelo, anteriormente fora Xosé Luis, o capitán deportivista, o amoestado. E o Celta agora que domina no marcador e ten as cousas moito máis doadas contra o Deportivo. Penalti para a polémica, teremos ocasión de ver a xogada repetida. Esa caída de Albelo diante de Silvi, sinalada como penalti polo colexado Díaz Vega. Aí teñen a repetición desa entrada de Arteaga a Cayetano e a amoestación para o vigués. Da Costa sobre Xosé Luis. Portela abrindo a esquerda cara a Silvi, que xoga con Sebas. Diante del Albelo, centra Sebas, tocou Albelo e o balón que se vai a córner. Xa pasan segundos do minuto 45 e aí teñen a Díaz Vega, o colexado, que ten o encontro en período de desconto. Fai o lanzamento Sebas, aí tocaba Heigan, balón para Atilano, protestan pedindo man os xogadores coruñeses, o público centra Cayetano, Ramón, segue o perigo para o Celta, Gil, toca Maté, continúa o perigo, aí está Portela, e finalmente que atalla o porteiro vigués. Xogada moi confusa e finalmente sen consecuencias cara ao marcador. Maté rexeitou con moitos apuros o lanzamento de Gil. Agora o partido moi tenso, con moitos nervos no campo e nas bancadas por mor desa xogada anterior que propiciou o gol do Celta. E continúa o xogo. Portela sobre Silvi, incorporado ao ataque como extremo esquerdo. Segue Silvi e corta moi ben situado Maraver. Barbosa. Pasa minuto e medio dos 45 regulamentados. Da Costa. Cayetano. Agora o Celta moi metido na súa parcela. Sobre Xosé Luis. Non chegou Vicente, continúa Xosé Luis, centra longo a esquerda, aí está Ramón que toca de cabeza e o balón que sae moi desviado da porta de Javier Maté. Pasa minuto e medio dos 45 desta primeira metade
e o colexiado que aínda non sinalou o remate dos primeiros 45 minutos. A xogada do penalti contra o Deportivo parece ser que espabilou os xogadores coruñeses que rapidamente lanzáronse sobre a meta de Mate sen consecuencias. E final nestes interés Díaz Vega que sinala o final do colexiado do primeiro tempo. Damos o paso ao noso compañeiro Xosé Durán. Cándido. Aí temos o noso compañeiro Xosé Durán que ten algunha entrevista no mesmo terreo de xogo. Foi penalti ou non foi penalti, Cándido? El Albelo seguro, vamos a... Funciona. ¿Tú cómo viste la jugada? Yo creo que lo han agarrado por la camiseta cuando entraba y claro, un penalti claro. Gracias. Gracias, Xosé Durán. Imos dar paso á publicidade e volveremos antes de que dé comenzo a segunda metade. Atención porque hai problemas na entrada do árbitro. Na entrada do árbitro hai problemas e a policía ten que intervir cos propios escudos. Despois deses problemas que viron, agora sí volvemos a conexión e volveremos antes de que dé comenzo. De novo, saúdos desde o estadio de Riazor, amigos da Televisión de Galicia. Hai escasos segundos que comezou o partido na súa segunda metade. Victoria momentánea do Celta por 1-0 e un cambio no Deportivo. Steel, o escocés Steel que entrou por Ramón. E aí teñen imaxes duns graves incidentes que se produciron durante o descanso. Na bancada de Xeral, aí teñen precisamente o acontecido e as imaxes falan por sí solas. Tanto afeccionados do Deportivo como a do Celta implicados e os antidisturbios, a policía que se empregou da maneira que ven vostedes. Aí teñen mesmo a un señor de idade que se enfrentou a policía e xa imaxes do partido con claros nervos, moita tensión en Riazor, especialmente fora do campo. Aí teñen de novo imaxes do que ocurriu nese cuarto de hora de descanso. Dureza, enfrentamentos e bastantes incidentes entre a policía e seguidores célticos e deportivistas nas bancadas, na grada de Xeral, onde xa durante a primeira metade houbera prácticamente de todo, con queima dunha bandeira e con rachadura dunha das vallas protectoras. O partido no minuto e medio e aí teñen xa en directo o que está pasando na bancada de Xeral. Prácticamente a atención do público en Riazor centrada neses incidentes e o partido momentáneamente que pasa a un segundo plano. Cando xoga agora Vicente para o Deportivo. Barbosa. Aí balón de Portela, Steel. Sebas. Acoso do Deportivo e corta Atilano sobre Heigan. Houbo falta de Atilano. Seguía o xogo a pesar de que Díaz Vega indicou a infracción. E agora Heigan e Donowa teñen unhas palabriñas. Aí teñen os incidentes. Carga policial outra vez contra seguidores. E aquí está pasando realmente de todo. Aí teñen as imaxes significativas cando acoso Deportivo. E aí Matea afastou o perigo sobre a súa portería. Albelo diante del Gil. Falta de Donowa sobre Albelo. E vai haber cartón amarelo. Mentres vemos os incidentes e o que pasa en Xeral, na grada de Xeral, o colexiado Díaz Vega amosou cartón amarelo o xogador británico do Deportivo Luis Donowa por dura entrada sobre Albelo. Os ánimos moi encrespados despois desa xogada producida no minuto 43. Penalti de Silvi sobre Albelo que sinalou Díaz Vega e Baltasar que marcou o único tanto que campea no marcador. Polo de agora, Deportivo 0, Celta 1 en Riazor, cando van xogados 3 minutos e segundos da segunda parte. Cando teñamos ocasión, ofreceremosles repetida esa polémica xogada do penalti contra o Deportivo. Steel sobre Gil, balón cara a Donowa con el Lema. Aí está Donowa. Canea dentro da área, centra coa esquerda e cabecea Heigan despexando. Balón sobre Albelo. Enviou fora o propio Albelo. Protestan os célticos indicando falta de Donowa. E balón sobre Sebas, que centra cara a Steel. Toca Steel de cabeza, José Luis.
pero o seu remate que se vai moi desviado por riba da portería de Mate. Aí teñen o capitán deportivista José Luis bastante deslucido no que levamos de partido. A marcaxe do Céltico Vicente, que está facendo mella no capitán deportivista. Cando continúan os incidentes na grada, na bancada de Xeral, aí teñen a policía que xa retorna ao seu sitio na pista de atletismo que bordea o terreo de xogo, e acosa o Celta. Centro de Barbosa, detén Jorge Baltasar e finalmente balón para o porteiro do Deportivo. Minuto 4 e medio da segunda metade. Deportivo 0, Celta 1. Cando agora afasta Lema, Silvi, balón sobre Gil, vaise Gil, corta al velo. Houbo falta do vigués que sinala Díaz Vega. Sacou xa da Costa sobre Portela. Cando seguimos a ver os incidentes na grada de Xeral, e o xogo que segue con Arteaga, que recuperou o balón para o Celta. Algún contusionado precisamente neses incidentes, varios rapaces que son atendidos pola Cruz Vermella, nesta ocasión levados ao vestuario para ser atendidos con máis comodidade. Cando recuperou o balón para o Celta Lema. Lema trata de pasar en profundidade sobre Barbosa e a vantaxe para Cayetano, que deixa salir finalmente o balón fora de banda. Vemos como algún policía tamén padece algunha lesión nos incidentes, algún policía detén o xogo momentáneamente mentras seguen os incidentes. Novos incidentes detrás da portería de Jorge. Había precisamente incidentes, había. E agora o xogo está detido precisamente por mor deses incidentes. O colexiado que se dirixe cara a banda, e aí teñen a un policía e vexan na súa faciana a huella. Aí teñen o policía, os rasgos, aí teñen a brecha que ten na faciana, sen dúbida polo impacto de algún obxecto enviado desde as bancadas. Aí teñen as hinchadas e o delegado de campo deportivista que se dirixe cara a esa zona. O xogo detido e a policía expectante diante do que poida suceder. Houbo lanzamento de pedras e outros obxectos o terreo de xogo, eso deu lugar a que Díaz Vega, aí teñen precisamente outra imaxe do obxecto lanzado sobre un policía, e como dicemos, o xogo detido, e aí teñen a hinchada especialmente do Deportivo que propiciou eses incidentes sempre lamentables e que deron lugar a diversas cargas policiais. Continúa o xogo detido. Directivos deportivistas que acoden a esa zona da Xeral para calmar os ánimos. En Riazor, o xogo paralizado co resultado momentáneo de Deportivo 0, Celta 1. Aí están os afeccionados xaleando o Deportivo, tamén algúns do Celta, animando o seu equipo. E aquí non pasa nada polo de agora por esa actitude de paz a cargo dos directivos do Deportivo. Aí teñen vostedes un aspecto desa zona e vexan como está a pista de atletismo totalmente cuberta de obxectos, restos de bandeiras e mesmo a portería que defende nestes intres Jorge, con pedras e outros obxectos contundentes enviados desde as bancadas contra os policías. O xogo continúa detido, pero xa se reanuda nestes intres, sacando de banda o Deportivo. Minuto 8 e medio transcurrido e seguramente xa hai motivo clarísimo para un desconto a cargo de Díaz Vega. De novo saque de banda a prol do Deportivo.
Sacará Silvi o fora de banda sobre Gil. Gil que perde o balón e recuperou Vicente para o Celta. Vicente sobre Barbosa. E cortou da Costa fora de banda a prol do equipo vigués. O colexado que sinalou un man do xogador coruñés. Sacouse rapidamente e recuperou o Deportivo. Xoga José Luis. José Luis trataba de pasar sobre Cayetano, cortou Arteaga. Baltasar segue co balón e xoga sobre Barbosa. Atención ao lanzamento de Barbosa, desviado á dereita de Jorge. 9 minutos e medio desta segunda metade, non podemos decir que de xogo, pero sí transcorridos desde que se puso en movimento o balón e sigue a gañar o Celta por un tanto a 0 mercede o lanzamento de penalti de Baltasar no minuto 43 dos primeiros 45 minutos de xogo. Cando volve o balón, os dominios de Jorge. Agora é Silvi o que xoga para o Deportivo, acosado por Baltasar. Segue Silvi. Sobre da Costa. Da Costa longo sobre Sebas, a vantaxe para Lema. E finalmente falta do xogador coruñés sobre Lema. Aí ten unha bengala lanzada desde os graderíos da zona de xeral do Estadio Coruñés. Lema será o home encargado de facer o lanzamento desta falta contra o Deportivo. Sobre Baltasar. Baltasar que trata de pasar sobre Barbosa e o xuiz de liña que sinala fora de xogo do uruguayo. Sacou rapidamente xa da Costa sobre Portela. José Luis abre sobre Gil, marcado por Lema en esta ocasión. Recuperou o balón o lateral dereito do Celta que xoga sobre Albelo. Diante de Albelo, da Costa e falta do defensa central do Deportivo. Falta que agora sen dúbida foi en favor, paradóxicamente, do Deportivo, porque íase moi ben co balón Baltasar e de aplicar a lei da vantaxe Díaz Vega, o brasileiro podía plantarse diante de Jorge en moi boa situación. Agora o Celta xoga tranquilamente nesta segunda metade, o resultado de 0-1 elle moi propicio e cortou Sebas o lanzamento sobre Vicente diante Donowa Steel. Houbo agarrón de Lema sobre Donowa que sinalou Díaz Vega. O público está bastante autorizado nas bancadas. Adiante Xosé Durán. A ver a cartón, decíamos que cartón para Lema por ese agarrón ao xogador Donowa, merecido, por suposto, porque ia solo cara á porta de Mate. E parece que xa remiten os incidentes, mercede fundamentalmente a actuación dos propios directivos do Deportivo, que se achegaron a calmar aos aficionados. Agora a policía mantese expectante, aínda que houbo polo menos que eu contara 5 policías que chegaron a ser atendidos pola Cruz Vermella. Gracias, Xosé Durán. Haberá que seguir atentos a eses incidentes porque en calquer momento pode volver a saltar a chispa. Sacou agora Xosé Luis, aí tocou Cándido e o balón que se perde pola liña de fondo. Díaz Vega indica saque de portería a prol do equipo de Colin Addison. E aí teñen o plano do coche, un Alfa Romeo, xentileza da Caixa Galicia, que sortea entre os telespectadores precisamente ese vehículo dos rótulos sobreimpresionados. Haberá que elixir 3 deses servicios e produtos da Caixa e enviálos ao apartado 5000. Os afortunados poderán ter opción ao premio. Ataca agora o Deportivo, cortou Heigan e balón para Vicente. A esquerda cara Cándido, con el Cayetano que ten a vantaxe. E houve falta de Cándido que segue co balón, pero a xogada está invalidada. E cartón amarelo. Díaz Vega amosa novo cartón amarelo a Cándido. Cando lle cae un bote precisamente aos pés, parece que agora o retira o propio árbitro cando se achegou a banda.
é o quinto cartón de amoestación de Díaz Vega. Anteriormente foron amoestados Xosé Luís, Arteaga, Dónova e Lema. Agora foi o centrocampista do Celta, Cándido. Aí está, Díaz Vega anotando. E Silvi que deixa o lanzamento a da Costa. Enviou longo, cara Estil, cortou Atilano, balón sobre Cayetano, centro de Cayetano, segundo pau, e detén moi ben con seguridade Javier Mate, que apenas se tivo que intervir polo de agora diante do escasísimo perigo creado polo Deportivo. Tocou Baltasar sobre Barbosa, agora o Celta xa moi metido atrás, continúa Barbosa diante del Estado Costa, uruguayo que cambia o balón e corta Sebas, que envía sobre Cayetano. Aí continúa Cayetano, Vicente, e houbo falta a cargo de Atilano sobre Vicente, que protesta o colexiado como pedindo a amoestación para o xogador vigués. Minuto 15 desde que se iniciara a segunda metade. E gaña o Celta por 1-0 conseguido por Baltasar os 43 minutos de penalti. Sacou Xosé Luís e corta Cándido. Balón sobre Gil. Sebas, outra vez Gil. Sebas á esquerda, cara Silvi. Centra Silvi. Aí tocou Atilano. E o balón á esquina. Córner a prol do Deportivo, que agora está mostrando un maior interés por acercarse sobre os dominios de Mate. Saca Xosé Luís, aí cortou Heigan, Cayetano, outra vez Xosé Luís, todo Celta na súa área, o centro do capitán, tocou Vicente e finalmente o balón á esquina. Díaz Vega estima que houbo córner, segundo a prol do Deportivo. Nesta segunda metade xa se sacou Estil e houbo falta do propio Estil, que indica Díaz Vega, un home de gran potencia física, pero que moitas veces nos seus saltos, precisamente por esa forza e a envergadura física que ten, comete infracción. Atención, árbitro que se dirixe ao delegado de campo para reclamar probablemente algo máis. Pedirá calma pola caída de algún obxeto no terreo de xogo, ou quererá retirar alguén que se atopa na zona posterior tras a portería de Mate. Exactamente. Efectivamente, era un compañeiro en tarefas gráficas, segundo parece. Xa se sacou, tocou Gil, balón cara a Estil. Agora houbo falta a cargo de Lema. O Deportivo con 3 homes punta e o banquiño do equipo coruñés. Eusebio Ríos, faciana de preocupación. Mentres no Celta, Manolo que está aquecendo el solamente co adestrador físico, co preparador físico Alberto Giraldez. Eso significa que parece que Addison prepara un novo cambio. Manolo. Sacou da Costa sobre a área, aí está Estil que toca e afastou Vicente. Portela, Jimmy Heigan, balón para Baltasar, Cándido. Heigan incorporado ao ataque por vez primeira no que vai de partido. Balón á esquerda, aí estaba tentando chegar Arteaga e Cayetano enviou a córner. E agora temos a ocasión de ver a xogada que propiciou o penalti da primeira metade. Aí teñen o centro sobre Barbosa, Albelo que se vai sobre a área e cae dentro da mesma. Xudguen vostedes mesmos, porque as imaxes son significativas. Cando xa estamos en vivo, o córner que saca o Celta por mediación de Arteaga. Maravero ataque, tocou Barbosa e afasta Silvi. Heigan, balón que controla Xosé Luís, envía sobre Vicente, o balón xa saíra fora e sacará o Celta. ...18 minutos e medio da segunda metade, segue a gañar o Celta por 1-0. Balón xa en movimento. Da Costa
que tocou sobre Caetano. Novamente da Costa. Saltan Maraver e Vicente, o xuiz de liña que sinala falta, o colexiado que ordena seguir o xogo. Sebas sobre Gil. Gil que trata de irse de Albelo. Segue Gil. Vaise ben Gil. Cae na área e o colexiado que ordena seguir o xogo. Balón sobre Donovan. E finalmente falta contra o Deportivo. Falta en ataque de José Luis sobre Cándido. Gil, autor da xogada, e o colexiado que sinalou finalmente falta contra o Deportivo. Aí teñen precisamente a repetición. A internada de Gil que cae na área. Domina a defensa do Celta e finalmente falta contra o Deportivo. Xogou xa Maraver sobre Mate. O porteiro do Celta que non ten ningunha presa en poñer o balón en movimento. Sacou xa Longo sobre Baltasar. Baltasar que tenta xogar sobre Albelo. José Luis diante del xoga sobre da Costa. E da Costa a Jorge. Stil sobre José Luis. Vaise ben José Luis da entrada de Vicente. Agora Arteaga diante de José Luis. Finalmente afasta a defensa celeste e Baltasar o que manda o balón fora de banda. Sacou rapidamente Silvi sobre Cayetano. Este sobre Portela. Portela que manda o balón sobre a área céltica, despexa a defensa do equipo vigués e balón que xoga Barbosa. Segue Barbosa, trataba de xogar sobre Heigan e balón para da Costa. Silvi. Sebas. Vicente. José Luis. Que trata de xogar novamente sobre Vicente, corta coa testa Barbosa e balón a córner. Primeiro córner do Deportivo. Sacou xa rapidamente Donovan sobre Sebas. Centro de Sebas sobre Vicente. Atención a Vicente dentro da área, trata de xogar sobre Portela e o colexiado que ordena que sega o xogo. Recuperou Sebas para o Deportivo sobre da Costa. Portela. José Luis que tentaba xogar sobre Cayetano, adiantouse Arteaga que inicia a xogada de contraataque para o equipo vigués. Apoiado por Maraver. Maraver diante del da Costa, pasa sobre Baltasar. Atención ao remate Baltasar e gol! Parecía que o balón entrara na meta de Jorge, pero saiu preto do pau dereito e o adestrador Colin Addison que ergueuse do seu banquiño pensando tamén que o balón traspasara a liña de meta defendida por Jorge. Aí teñen a repetición, o lanzamento de Baltasar que saiu preto da pau dereito da meta de Jorge. E atención que se prepara un cambio no Celta. Manolo que vai entrar no lugar de Cándido. Vemos a Colin Addison dando as últimas instruccións ao xogador Manolo en lugar de Cándido. Sin prisa para sacarse o chándal o xogador Manolo en lugar de Cándido, un home que xa parecía a piques de ser cambiado nos minutos iniciais desta segunda metade, un home que xoga habitualmente poucos minutos. Vemos aí o cambio do xogador. Aí teñen o xogador Cándido que sae do terreo de xogo. E no seu sitio Manolo, outro home que desempeña funcións de centrocampista. Colin Addison busca reforzar esa zona ancha que prácticamente xa non é tal. Os homes de medio campo temos aquí Cándido. Por que hago cambio? Tengo acusando unas molestias del mediados de la primera parte y van yendo a más. Es que tuve unos pequeños problemas durante la semana. Gracias. Xa escoitaron a Cándido. Minuto 23 da segunda metade, o centro sobre a área, aí estaba Stil, pero anticipouse ben Mate e recolle o balón. O Celta xogando con moitísima seguridade en defensa, o Deportivo que chega sen ideas e con precipitacións e non crea apenas perigo. Balón que afasta a Tilano. Aí está Portela con da Costa.
Fanse un pequeno lío, recolle o líbero, acosado por Barbosa, e xoga con Portela. Sobre Silvi. Balón de Silvi a Sebas. Continúa o acoso do Deportivo. O Celta solamente con Baltasar e Barbosa. Adiante, o centro de Cayetano directamente ás mans de Javier Mate. O Deportivo xa esgotou os 2 cambios regulamentados. Entrou Gil por Verón na primeira metade, Estil por Ramón no descanso, e o Celta fixo o de Manolo, que entrou no sitio de Cándido. Da Costa xoga con Cayetano. E precisamente os outros xogadores do banquillo céltico que están facendo exercicios de quecemento no lateral, precisamente do banquiño, son Camilo, Gelo e Marian. Cando xoga agora para o Deportivo Dónova, e cortou Maraver. Baltasar, que deixa Arteaga. De novo Arteaga sobre o brasileiro, anticípase Cayetano, e houve falta de Baltasar sobre o propio Cayetano. Da Costa xogou xa sobre Silvi. Silvi acosado por Barbosa, vaise ben Silvi. Gil, centro de Gil sobre a porta, non chegan nin Estil nin o seu marcador, neste caso Atilano, e balón que vaise directamente fora. Outro encontro que ten moito que ver para tanto Celta como Deportivo. O final dos primeiros 45 minutos en Vallecas, Rayo Vallecano 0, Sestao 0. O Sestao, lembramos que está clasificado no segundo posto do grupo impar con 49 puntos e 7 positivos, os mesmos puntos e positivos que tiña o Celta antes de principiar este encontro. Cando xoga Baltasar para o Celta e abre os xogos pola esquerda sobre Barbosa. Novamente Baltasar erra no seu remate, balón que chega Vicente, lanza Vicente, dá en Arteaga e finalmente corta Da Costa sobre Sebas. O balón de Lema finalmente chega sen problemas ás mans do porteiro coruñés Jorge. Saque moi longo de Jorge, tocou coa testa Maraver. En esta ocasión é Mate o que non ten problemas. A entrada de Vicente e o porteiro céltico que chapa o balón. Gil e Albelo que saltaban por ese balón que finalmente leva a Baltasar e falta de Portela sobre o brasileiro. ...27 minutos da segunda metade e segue a gañalo o Celta por 1-0. Cando xoga Manolo, balón sobre a área do Deportivo directamente ás mans de Jorge, que saca rápidamente. E agora o colexiado sinala falta de Estil sobre Atilano. Aí teñen o colexiado o asturiano Díaz Vega. E o extremo esquerdo teórico do club de Vigues, Albelo. Maraver será o home encargado de facer o lanzamento desta falta. Balón longo sobre a área do Deportivo. Tocou Barbosa, controlou Da Costa que manda longo sobre a terreo de xogo do Celta e afasta a Heiga. Baltasar. Xogada entre Baltasar e Arteaga e fora de xogo do dianteiro centro do Celta. Balón xa en xogo e é Cayetano o que xoga sobre Estil. Recuperou novamente o Celta. Arteaga. Manolo. Baltasar. Baltasar sobre Vicente. Atención a xogada. Oportunidade para Barbosa e finalmente é Da Costa o que afasta
o balón. O colexiado sinalou de todos os xeitos fora de xogo posicional do extremo esquerdo celeste Albelo. Xogada de moito perigo sobre a área do Deportivo con este lanzamento de Barbosa que rexeitou o defensa central do Deportivo da Costa. O Celta, aí teñen a repetición da xogada entre Albelo e Barbosa e o remate final do dianteiro centro. O Celta está a crear moito perigo nos seus xogadas de contraataque sobre a meta de Jorge. Os contraataques do Celta levan agora moito perigo porque o Deportivo está moi lanzado ao ataque como agora co balón para Manolo, adiante Vicente Baltasar, balón sobre Vicente, cortou Cayetano enviando a esquina. O Deportivo está desarborado e aí teñen os directivos do Deportivo falando con membros da policía, das forzas antidisturbios. E Vicente que se está autorrecuperando dunha lesión. Aí teñen a repetición desa xogada anterior, a chegada de Cayetano que corta o avance do Celta e envía a esquina. Minuto 30 desde o saque inicial desta segunda parte. El córner que xa sacou Arteaga, Manolo diante del Sebas. Aí continúa o perigo. Balón para Albelo. Segue Albelo e houbo plancha a cargo de Stil. Falta que favorece o Celta. Un Celta polo de agora dominador da situación. O Deportivo está sen sitio no campo. Homes claves como a Xosé Luís ou Vicente están apagadísimos. E o Celta xogando máis en bloque coa seguridade dese tanto de avantaxe. Na xogada polémica domina. O lanzamento agora de Barbosa e detén non sen certas dificultades o meta Jorge, que saca agora Carajil, tamén desdibuixado, e controla Albelo. Manolo sobre Baltasar, cometeu man da Costa e hai cartón amarelo. Aí está o líbero e o colexiado Díaz Vega que amoesta o xogador deportivista. Minuto 31 desta segunda metade. O sexto cartón amarelo que amosa Díaz Vega. Aí teñen o colexiado asturiano que sen dúbida xa é polémico desde o minuto 43 por aquela xogada. Entrada de Silvi sobre Albelo que polo de agora propiciou a marcha do partido. 0-1 para o Celta en Riazor. Sacou Lema, Arteaga, aí tocou Sebas e chega Stil con el Atilano. Revolvese Stil, Cayetano, Caradónova. Houbo falta de Jimmy Hagan e o tempo que polo de agora corre a prol do Celta, que se situaría líder do grupo Pardo Ascenso cun punto de avantaxe sobre o Deportivo. Sacou Cayetano e Mate detén sen dificultades. Houbo nova falta a cargo de Stil, esta vez sobre Maraver, e a infracción é sinalada por Díaz Vega. Os ánimos agora moito máis calmos que ao principio desta segunda parte. Xa non hai incidentes, polo menos visibles, na grada de Xeral. E continúa o Celta co balón. Barbosa e interpuxose Portela que cede a Jorge. Aí teñen a Camilo do Celta que está facendo exercicios de quentamento. E agora o balón en terreo do Celta. Afastouse en contemplacións Maraver. Da Costa, houbo falta de Barbosa. Sen dúbida unha constante ao longo do partido. Numerosísimas faltas e interrupcións conseguintes de xogo durante o tempo do partido. Silvi. Centra Silvi sobre a área. Aí está Stil que toca. Sebas. El Lema que non se complica e vio o balón á esquina. Aí teñen o lateral Vigués e o colexiado Díaz Vega que se dirixe ao banquiño do Celta. Atención, Xosé Durán. Sí, para falar con Quinocho porque estaban levantándose, concretamente o xerente do Celta.
Cando xa continúa o xogo, ese córner non tivo consecuencias. Manolo despexa o balón cara terreo de ninguén. Novo cambio que vai haber no Celta, xa está anunciado prácticamente o cambio, e vai ser o xogador Barbosa o que deixe o terreo de xogo para sair no seu lugar Camilo. Cando a cosa de novo Deportivo, toca Sebas, cortou Lema, outra vez Sebas, balón para Gil, lanza Gil, pero moi mal, pegou co exterior do pé e non saiu ben dirixido. Aí teñen a Camilo e todo disposto para facer o cambio. Camilo no lugar de Barbosa, efectivamente vai ser o cambio que faga o Celta, probablemente porque o xogador uruguayo estivo lesionado durante varias xornadas e non está do todo recuperado. Aí teñen a Camilo, minuto 34 e medio desta segunda metade, a 11 teóricos do final. Aí teñen a Barbosa que sae do terreo de xogo. Sen dúbida pelexou moitísimo o xogador uruguayo e causou problemas á defensa deportivista, especialmente a Portela o seu marcador. E precisamente segue a ser Portela marcador de Camilo. E xa teñen un pequeno roce no medio campo xunto co Colexado Díaz Vega. Silvi. Va ese Silvi de Camilo. Continúa Silvi. Enviou Camilo fora. Saca de banda o Deportivo. Vicente. Vamos con Barbosa, si os parece, rápidamente, porque esta xogada parece controlada. O sea, ¿por qué o cambio? Bueno, realmente yo estaba muy cansado, yo debido a una lesión, estuve mucho tiempo sin entrenar y estaba muy ahogado y me faltaba pierna, y el míster consideró que en este momento darle un aire nuevo al equipo era algo bueno, y bueno, yo estoy muy de acuerdo con eso, porque lo que importa es el triunfo del equipo. Última xogada moi dubidosa, un penalti que se sinalou a prol do Celta. Como viches esa xogada? Bueno, realmente yo estaba ahí, el juez ya había cobrado, y bueno, cuando el juez cobra no se discute nada y ya lo había cobrado. Gracias, Barbosa. Gracias a usted. Gracias, José Durán. Escoitaron a Barbosa, esa xogada dubidosa que polo de agora marca a marcha do partido. Un partido que ten o Deportivo buscando a desesperada o empate. Aí está ese balón sobre Stil con el Maraver. E o balón indica falta Díaz Vega. Aí está Man o xogador concretamente. Stil. Man de Stil. Efectivamente, o Colexado indica man e saca o Celta de Vigo. A medida que transcurre o tempo, o equipo vigués moito máis seguro e afianzado sobre o terreo. Os acosos do Deportivo moito máis a desesperada, e dificilmente pode chegar o empate en Riazor. Saiu o balón agora pola liña de banda e saca o Deportivo. Controlaba Arteaga e agora o balón a prol do Celta. Sacaba Atilano, adiantouse en exceso e terá que sacar desde máis atrás. E hai que sinalar unha nova non moi agradable para os aficionados de ambos os dos conxuntos. O Sestao que está gañando en Madrid ao Rayo Vallecano por un gol. Efectivamente, na segunda parte en Vallecas, o Sestao acaba de marcar o primeiro tanto do partido. O Sestao que está empatado a puntos co Celta e a un do Deportivo, e outro dos posibles equipos nesa loita polo ascenso a primeira. E falta moi perigosa agora contra o Celta de Vigo, a uns 4 metros o borde da área, e xunto o balón José Luis e Silvi. O Colexado Díaz Vega, que mide a distancia que ten que poñerse a barreira formada polos homes do equipo vigués. José Luis preparado para facer o lanzamento desta falta perigosa sobre a porta de Mate. José Luis que toca sobre área, afasta Maraver. Trataba de recuperar Gil, balón que leva a Manolo e finalmente falta de Gil sobre Manolo e o xogador do Deportivo que verá o cartón amarelo. Atención a Manolo, Sétimo cartón amarelo. que se queixa, non sabemos si para perder tempo realmente porque se sinte dolido nesa acción.
4 cartóns amarelos levan os xogadores do Deportivo por 3-2 vigueses. Manolo que se reincorpora e Maraver co balón será o encargado de facer o lanzamento. E aí teñen o Alfa Romeo, xentileza da Caixa Galicia, dos rótulos que aparecen sobreimpresionados nas súas imaxes. Vostedes terán que mandar 3 deses servicios e produtos de Caixa Galicia ao apartado de correos 5000. De entre os acertantes sortearase ese coche Alfa Romeo, xentileza da Caixa Galicia. Cando agora houve falta de Camilo sobre Portela, e xa xogo Deportivo por mediación de Da Costa. Cayetano sobre Estil. Estil está moi marcado, balón cara a Cayetano outra vez, e saque de banda para os coruñeses. Estil centra, aí está Vicente, atención, pode haber perigo, pero interpuxose Lema e o balón finalmente a córner. E xa hai datos referidos á taquilla acadada polo Deportivo, a facilitada pola directiva coruñesa. En taquilla exactamente 6.401.300 pesetas, case que 6,5 millóns de taquilla en Riazor. Agora afastou Mateco puño a córner. Repetimos, taquilla en Riazor 6.401.300 pesetas. Aí temos a xogada anterior repetida, o balón de Estil sobre Vicente, e cando se dispoñía a rematar, Lema enviou a córner. Está o xogo detido. Arteaga, o xogador vigués, que se atopa tendido xusto dentro da súa propia portería, e o masaxista vigués Alvarito que lle dá os cuidados. O tempo pasa a prol do Celta e os xogadores non escatiman o tempo perdido. Xa sacou Xosé Luís, aí tocou Sebas, e o balón que sae alto por riba da portería de Mate. Minuto 41,5 da segunda parte, continúa a gañalo o Celta por 1-0. Gol que conseguira Baltasar no minuto 43 da primeira parte, o transformar un dubidoso penalti sinalado por Díaz Vega tras caída de Albelo diante de Silvi. Cortou agora Portela. Estil, balón sobre Donova, que prácticamente nin se viu nesta segunda metade con el Lema. Afastou de banda Lema, que gran partido está a facer o lateral vigués, que corta prácticamente todo o que chega polos seus dominios. Rápidamente outro resultado, Pontevedra 2, Tenerife 1 na segunda parte. Importante esa victoria do Pontevedra sobre o líder Tenerife por 2-1. Sacou de banda Sebas, cortou Hegan, imprecisións no Deportivo. Os minutos de xogo pesan nas pernas e tamén nas ideas dos xogadores. E controla Jorge, que envía moi longo. Celta xa defendendo totalmente ese 0-1. E o colexiado que acaba de sinalar falta de Maraver sobre Estil. Sacou xa rápidamente José Luís sobre Silvi. Silvi que trataba de irse de Manolo, e falta do xogador celeste. 2 minutos e medio para o remate do encontro. E o Celta que gaña por 1-0. Falta por engadir os minutos que considere o colexiado que se perderon neses incidentes nas bancadas de Xeral. Silvi disposto a facer o lanzamento da falta contra a meta de Mate. Tocou Silvi e o remate de cabeza de Estil, que non ten dificultades para Mate. O porteiro vigués que saca xa coa súa perna dereita. Sebas, cortou Vicente, Cayetano trataba de pasar só de Donova, e balón que Camilo mandou fora de banda, sacou rápidamente Cayetano, e nova falta sobre Estil.
Falta sinalada polo xuiz de liña e ratificada polo colexiado asturiano Díaz Vega. José Luis novamente o lanzamento da falta. Balón sobre a área viguesa e o árbitro que sinala falta de Sebas. O Deportivo nestes últimos minutos estáse a dedicar a mandar balóns bombeados sobre a área do equipo vigués, que non ten problemas para afastar o perigo. O adestrador Colin Addison indicando aos seus xogadores que restan 2 minutos para finalizar o encontro. Balón que controla Arteaga, o colexiado estima que coa man e falta a prol do Deportivo. O adestrador coruñés Eusebio Ríos, rostro evidentemente de preocupación. Balón novamente colgado sobre a área do Celta e unha vez máis Maté, que non ten dificultades para facerse co dominio do coiro. Vicente, que xoga sobre Camilo. Camilo perseguido por Cayetano. Finalmente, falta do lateral dereito do Deportivo sobre Camilo. Cando se cumpren os 45 minutos desde que dé a comezo esta segunda metade. Ahora resta por saber os minutos que vai descontar o colexiado asturiano Díaz Vega. Vicente manda sobre Baltasar e fora de xogo do brasileiro. Jorge, que xogou xa rapidamente sobre Cayetano, e o porteiro coruñés que non perde tempo, e balón longo sobre o terreo de xogo do Celta. Atención a xogada. Sebas, que non domina, adiántase Vicente e fora de banda a prol do Deportivo. José Luis. Silvin. Novo balón sobre a área. E Maté unha vez máis que se fai co balón. Sacou xa rapidamente Maté sobre a posición de Arteaga. Adiantouse Portela e nova falta contra o Deportivo. Nesta ocasión de Estil sobre Vicente. Pasa 1 minuto e medio dos 45 e o Celta de gañar o encontro de hoxe, que se situaría na segunda posición da táboa, empatado a puntos co Rayo Vallecano, perdón, cos Estados, sempre cando o equipo vasco rematara vencendo o seu encontro en Madrid, mentres o Deportivo pasaría da primeira á terceira posición. Atención, este balón longo sobre a área e Maté unha vez máis que controla o balón. Xogou coa man sobre Arteaga. Manolo trataba de devolver o balón a Arteaga, cortou Cayetano sen problemas para a defensa do Celta, que cede novamente o seu porteiro. Pasan xa 2 minutos case medio do tempo regulamentado, prácticamente todo decidido. Nin o Deportivo ten trazas de poder empatar o partido, nin o Celta busca un segundo tanto, e realmente a victoria do equipo vigués está feita. Xoga Manolo sobre Albelo, o Deportivo completamente rachado. Os homes mesmo parece que en clara desventaxa en canto a súa condición física. Aí está Baltasar, balón a dereita cara a Lema, centro de Lema e a talla con seguridade Jorge, que envía moi longo. En este preciso intre, o colexiado Díaz Vega indica o final do partido. Chégase ao remate do encontro con triunfo do Celta por 1-0. Aí teñen a gran alegría dos xogadores vigueses, que nos 4 partidos disputados nesta Liga 86-87 conseguiron 6 puntos de 8 posibles. Un triunfo deportivista alá por novembro aquí en Riazor, e despois superioridade viguesa. No partido de hoxe o Deportivo non creou apenas ningunha ocasión de perigo. A xogada tamén para a polémica está servida. O único tanto do triunfo vigués conseguido de penalti.
Atención, papi, temos con nos a Portela, que foi un dos protagonistas dese polémico penalti. Portela, como foi a xogada? Bueno, yo no le he tocado, en tal caso sería Ramón. Cuando yo le saqué la pelota, si tiró él.